Imos abordar un tema que podería ser de vida ou morte. O mellor non tanto, pero é certo que está en boca de todos, porque no caso de que estale esa temida Terceira Guerra Mundial, é unha realidade que as características xeográficas, políticas e estratégicas de cada unha das zonas convertense en aspectos esenciais para determinar se unha rexión pode ser un obxectivo militar fácil ou difícil. Ben, pois dentro do noso país, estas serían as zonas máis seguras. Xa están vendo Euskadi, Pirineo Aragonés, tamén temos as illas, tanto Canarias como Baleares, é dicir, todas aquelas pois que se atopan máis afastadas dos núcleos urbanos, as que presentan relevos montañosos na súa contorna, as que son tamén territorios insulares, por suposto, ou as que contan cunha menor poboación. Miren cara ao norte porque efectivamente, por sorte, Galicia tamén está entre eses territorios máis seguros, xa que conta cunha posición clave. A presenza de montañas e de bosques dificulta moitísimo a eficacia de ataques aéreos e nucleares no caso de que se produciran. E ademais, estas zonas pois teñen unha grandísima cantidade de recursos naturais para autoabastecerse en caso de guerra. Pero dentro do territorio galego tamén hai lugares máis seguros que os outros. Ímolos revisar a ver cal é a lista dos lugares aos que nos teríamos que trasladar se ocurre o peor. Fíxense, os Ancares, a Serra do Courel, Serra de San Mamede, Montes de Maceda e tamén a comarca do Deza. Vemos que hai varios lugares para elexir, dende logo, lugares ben bonitos todos nos que resgardarse, pero non o digamos moi alto, non vai a ser que se nos encha isto de xente. En calquera caso, se non queren mudarse de vila, pois sempre poden optar por sumarse a esa moda ou tendencia de mercar un búnker, vexan. España conta actualmente con aproximadamente 400 búnkers e só 4 deles son refuxios antinucleares de acceso público, unha cifra relativamente baixa comparada con outros países europeos. Só en Helsinki hai 500 sotos bunkerizados en domicilios privados. E en Galicia, á falta de existencia dun rexistro oficial, sábese que na década dos 80 se construíron ata 40. A súa localización é unha incógnita, porque os seus creadores prefiren gardalo segredo. O que si coñecemos é como se publicitaban. Siga o exemplo europeo, realice un bo investimento pensando na súa familia. Feitos en formigón armado, custaron uns 2,5 millóns de pesetas da época, só o alcance duns poucos. E agora? Basta con facer unha busca en internet para atopar empresas que ofrecen este servizo. Evitan a radioactividade, perfectos para defenderse dun ataque biolóxico ou químico. E o custo? A partir de 40.000 euros en adiante. O máis barato, un prefabricado por ese prezo e para 2 persoas. Pero que precisa para ser realmente seguro? O ideal que estean a 30 metros de profundidade, que conten con entrada e saída de emerxencia, sistema de saneamento, renovación de aire, sistema de comunicación despensa e auga potable. E oxalá todo isto quede niso, nunha recreación. O vaya, pero dende logo a situación bélica agora mesmo en Oriente Medio pois fai que a xente estea moito máis preocupada e falamos de búnkeres, de kits de supervivencia. Non sei se estás preparados para estas cousas. Hombre, estamos preparados para disfrutar da vida porque somos galegos e temos que disfrutala. Sí, señor. Quédome coa filosofía de Luis. Pois eu, en cambio, teño algo moi importante que dicir. Hai un ano e medio en este mismo plató abordamos e eu dixen que, bueno, pois que en certo modo habría que prepararse, que nós, en certo modo, pa un illamento na casa, si estamos medios preparados. Na tua casa? Sí, tildouse me dixo, pero, home, eso nada, virá. Señores, vayan mirando que o mellor para unha guerra nuclear no, pero pa un illamento prolongado, pero sí. Pero que fixeches? Estás búnker? Non te gustaríame facelo, evidentemente que sí. Pero se ve unha guerra nuclear, morreríamos. Pero ante un illamento, como ahora está pasando, por exemplo, en Oriente Medio, sí hai que estar preparado cun boquín de supervivencia en comida, en agua. Pero ti tes unha habitación bunkerizada? No, nós temos con aire acondicionado, iluminación, tal? Non, unha supervivencia de despensa para aguantar un tempo. Que iso sí é posible. Hoxe andan locos co tema do gasoil. Se isto sigue en 20 días, enerxéticamente estaremos bastante tocados. Ai, Sauro, por favor. Se o dixera, Sauro, fora de cando apagón, Tes unha habitación
habitación con lingotes de ouro na casa, só hai que Non, quitar os o ouro, lingotes. pero gustoumo que dixeches porque o ouro é o valor máis seguro en caso dunha catástrofe. Que sei que Os tes esa índices- habitación que xa mo ¿Cuántos dixeches. Sauro, canto custa facer un búnker? Vamos a ver, o de 40.000 é un tópico, é porque queren vender, non vas a ningún lado con eso, porque che tapan a única salida de aire que tes de 200.000 para arriba para que sea medio seguro, con diferentes entradas de aire, nunha sola. É mellor morrer en caso de facelo, pero ter despensa sí, ter despensa sí. Ten un na casa. Bueno. Fiadevos de min.